A medida que se ascende na atmosfera, diminúe a temperatura na troposfera. Como dicíamos, 6,5 grados centígrados cada mil metros, ata cadar un mínimo de menos 70 grados centígrados, nun lugar coñecido como a tropopausa, onde separamos a troposfera da estratosfera. O aire, segundo ascendemos a troposfera, faise máis frío e máis denso, precisando cada vez menos espacio. Aquí temos unha imaxe, un vídeo de unha lámpada de lava que se chaman, e poderíamos facer unha analogía do aire con ele. O aire quente que provén da superficie terrestre e que ten menor densidade pode subir ata ese punto, de igual xeito que o faría o aceite inmerso en auga ou nunha lámpada de lava. A medida que unha masa de aire sobe a cada ano maior altura, vai arrefriando ata chegar a un punto onde o aire que sobe é máis frío co aire coa aire que rodea. Aquí dáse a coñecida inversión térmica, pois encima temos aire eh, máis quente e, polo tanto, menos denso. E así, o aire máis frío da troposfera, que é máis denso, non pode subir máis e queda sen tropopausa. É como se o aceite que sobe para situarse en riba da auga encontrase outro líquido menos denso en riba del. Por exemplo, o alcohol. Xa non podería subir máis e quedaría estancado ali. A estratosfera sitúese en riba da troposfera ata cadar unha altura máxima eh, duns 50 km. Aquí atópanse capas ou estratos de gases que se moven horizontalmente, pero non verticalmente, como acontecía na tropopausa, xa que o aire que está por enriba é máis quente, e como xa expliquei no exemplo anterior, eh, o aire frío e denso non podería ascender máis. Aquí, na estratosfera, está a capa do ozono ou ozonosfera que nos protexe eh, a nos e o resto dos seres vivos da acción presudicial que ten a radiación ultravioleta procedente do Sol. Neste punto da estratosfera, a temperatura ascende ata case os 0 graus centígrados. Recentemente, Felix Baumgartner, do equipo Red Bull, saltou desde os 39.000 metros de altitude, rompendo tres recordines. Aquí o temos. E tedes un link para acceder a máis información. Aquí.